Unha 31 minutos, saudamos agora ao alcalde de Barbadas, José Carlos Valcárcel, bos días. Hola, moi bo día. Comecemos falando de proxectos que ten vostede por diante, caso do polideportivo en Barbadas. En que consistirá esa reforma? Pois a reforma consiste en darlle unha ampliación moi sustancial a esa infraestructura, porque xa se nos queda pequeno para a demanda que hai. E a reforma costa 1.000.000, casi 100.000 euros. Aquí no seu momento faláramos ca presidencia da Xunta de Galicia, co señor presidente, con Feijóo, e comprometerase a cadar un convenio de financiamento, Xunta 40%, Deputación 40%, Concello 20%. Pois ben, ese protocolo de actuación non se levou ainda a cabo. Eso sí que é certo, tamén se falara con Baltar, e sí que se comprometera a ese 40% de financiamento. Bueno, ahora hai un compromiso de Luís Menor de achegarnos 350.000 euros para facer a primeira fase. Aquí o que queremos demandar é que a Xunta de cumplimento a palabra que digo no seu momento Feijóo. 40-20. Agora mesmo teríamos un compromiso de 350.000 euros por parte da Deputación, pero faltanos a Xunta de Galicia. Por algunha razón, e non quero pensar mal, por non deixar aí, non se chega a ese convenio entre Xunta e Deputación. Algo hai que non se chega a ese convenio. Entón temos que ter unha reunión co señor Conselleiro de Deportes para ver como argallar a parte que lle correspondería a Xunta de Galicia, onde que non haxa convenio, se aportan o diñeiro, pois xa está. En que consiste? Pois darlle unha planta máis, favorecer a mobilidade, desafogar o que son o gimnasio e as clases dirixidas, sería unha ampliación en canto a vestiarios, todo o que é aula de gimnasia, e ter un espacio adicional para facer esas clases dirixidas e a cancha central de sala para o que ten que ser, para partidos e xogos. Tamén será a reforma da Escola de Música en Sobrado. Hai demanda? Demanda non é que faga falta tan siquiera, xa hai. A Escola de Música en cuestión é a antiga escola de Sobrado, está moi cerquiña do Parque Fidalguiño, está no centro de Sobrado, é o lugar no que a Coral Voces e Cordas celebra os seus ensaios. Entón, Voces e Cordas é unha coral moi senlleira no noso concello, é moi representativa do noso concello, ten unha gran actividade, ten unha gran antigüedade, e era unha demanda da veciñanza, aparte de que o local estaba caéndose. Creo que temos que conservar o noso patrimonio cultural e tamén arquitectónico. É unha obra que se vai prácticamente a 160.000 euros, que comezará en breve, e que era imprescindible, francamente, porque Voces e Cordas é santo e seña do noso concello, que esa entidade teña unhas instalacións acaídas que ao mellor en algún momento, en algún caso, podan ser utilizadas para algunha actividade cultural, é importante, e que eles estén en un lugar digno. Dito eso, creo que potenciar as actividades culturais ten que ser algo fundamental nunha vida municipal. A cercanía con Ourense ten as súas ventaxas e tamén ten os seus inconvenientes. Unha demanda dos veciños e veciñas de Barbadas, e entendo que tamén do Concello, é o instituto, un instituto para este Concello, porque o alumnado está acudindo a un instituto cercano, pero que está no extrarradio da cidade de Ourense. Isto vai avanzando? Isto tiña que estar avanzado, rematado e construído. En teoría, e según a hemeroteca, o instituto estaba comprometido pola Xunta de Galicia e foi así vendido na prensa hai 15 anos. Que en 2 anos, é dicir, hai 13, xa tería que estar funcionando. Incluso se falaba do número de aulas que se iban a instalar ali, que se iban a implementar. Pois ben, colocouse incluso a primeira pedra, que agora non aparece, e supostamente estaban cedidos os terreos á Xunta de Galicia. Ben, aínda gobernando o Partido Popular, ese instituto non se desenvolveu, e agora o que nos relatan desde a Xunta é que os terreos non están postos a disposición. Aquí alguén minte. Ou ben é a Xunta de Galicia porque non estaban postos a disposición e vendeu fume, ou non se puxeron por parte do Concello eses terreos. Entón, nós estamos buscando alternativas, o que demandamos é que un Concello de máis de 10.000 habitantes, de prácticamente 12.000 habitantes, de perto de 1.000 rapaces e rapazas tiñan que acudir en edade que pode chegar no seu momento hasta a idade do bacharelato, incluindo os nenos e nenas de primaria, que non teñan un instituto propio. Somos o único concello de Galicia con máis de 10.000 habitantes que non ten instituto. Entón, se nos indican que non hai eses terreos postos á disposición, a Xunta mentiu,
e o Partido Popular gobernante mentiu, pois nos intentaremos por solución a eso. En xuño deste ano solicitamos por escrito á Xunta de Galicia que nos confirmara si tiñan intención de construir un instituto en Barbadás. A día de hoxe non temos resposta. En todo caso, o Concello si poría a disposición terreo, si fora necesario. Si fora necesario, estamos buscando cal podería ser a ubicación máis acaída, si é que nos confirman que non están postos a disposición, claro. porque non temos resposta por escrito. Claro. Non temos resposta por escrito. Nós estamos traballando precisamente na localización duns terreos que foran os máis axeitados, e nese caso, evidentemente, que os poríamos a disposición da Xunta de Galicia. Bueno, e en que xeito se ten notado o reparto máis equitativo de fondos a través do plan que operou da Deputación no seu Concello? En que se traduciu a toda agora? En obras. En obras, basicamente en obras. O noso concello é un concello que ten prácticamente, como dixen antes, 12.000 habitantes. É un concello que ten parroquias relativamente grandes. Máis alá da Valenzá temos a Piñor, San Lorenzo e Piñor, que abarca Piñor, Parada, ten en torno a 1.500 habitantes. Pois temos a Sobrado, que tamén ten perto a 800, 900 habitantes, e hai unha demanda de solventar ou de mellorar as infraestructuras viarias. E basicamente está enfocado a eso. E aquí quero reseñar e destacar que se non fora o traballo que se fixo por parte do Partido Socialista, do Grupo da Deputación, do Partido Socialista, por exemplo, cando fixeron esta andaina a Madrid de 1 millón de pasos, que foi unha andaina desde Ourense hasta Madrid demandando un plan de cooperación que fora xusto e equitativo, e o feito de que o Partido Popular a día de hoxe non ten maioría absoluta, non houbera esta posibilidade. Entón, nós este ano estamos gastando e dedicando basicamente a infraestructuras viarias. É certo que é importante, pero quero destacar tamén que a Deputación, máis alá do que lle aporta aos concellos con este plan, ten 22 millóns de euros a disposición a dedo, que é máis do que utiliza para este plan. Entón, demandamos e exiximos que se destine cada vez máis diñeiro para que os concellos teñan acceso a él, pero que ademais é noso. E aquí hai unha débeda histórica tamén por parte da Deputación con relación aos concellos que fomos tratados injustamente durante moitos anos. Outra das demandas do Concello de Barbadás, como de tantos outros concellos limítrofes coa cidade, e o desenvolvemento do transporte metropolitano. Houve reunión esta mañá na Deputación, o presidente da Deputación o escoitábamos hai poucos minutos, logo o lembrara en tempo informativo Jesús Álvarez. O presidente da Deputación me iba a decir que hai un gran avance porque o Concello de Ourense comezou a licitación do novo Servicio Municipal de Transportes, pero claro, en Ourense sabemos que ese proceso está recurrido por dúas empresas que poñen de momento en perigo que este proceso poda avanzar ou poda chegar a bo porto. Como se ve dende o Concello de Barbadás este asunto? A ver, o asunto temos que enfocar cada un dentro da globalidade, pero atendendo as súas necesidades. Barbadás ten un servicio de transporte que desempeña unha empresa privada e que funciona francamente moi ben, pero beneficia prácticamente en exclusividade a Valenzá. Temos outras localidades como poden ser Piñor, Parada, Sobrado, Ventraces e Loiro que están en precario. Non teñen un gran servicio, nin moito menos, pero de quen depende ese servicio, esa atención? Depende da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia dá a calada por resposta. Mentras non haxa un transporte metropolitano formal e formado, non imos a mellorar a situación. A situación no noso concello mellorou, outros concellos sí que lle beneficia, pero a Barbadás, ca mobilidade que hai, ca empresa que está actualmente, evidentemente ten as súas carencias, como todos, que son mellorables, pero temos un servicio axeitado. Falta o resto do concello, pero aí entra en xogo a Xunta. A nós, Concello de Barbadás, que nos amplíen as liñas de Ourense en 3 kilómetros, 3 kilómetros pode chegar a Piñor, pero non chega máis alá, co cal o único beneficio que é importante que poderíamos obter sería a parroquia de San Lorenzo de Piñor. Estamos neso, falaremos con o Concello de Ourense a ver como se pode argallar, pero o resto é competencia da Xunta, e aquí a Xunta de Galicia está ausente, desaparecida, nin se espera. Aí quero lembrar que o primeiro ano que era alcalde, desto haberá 8 anos, recibimos unha comunicación da Xunta de Galicia para que aprobáramos uns pliegos no Concello a efectos de implementar o transporte metropolitano. Tivemos un pleno extraordinario, aprobamos todo o que había que aprobar. Seguimos esperando. E é lamentable, triste e injusto
que a comarca de Ourense siga con esta precariedade absoluta cando a maior parte das grandes capitales de Galicia teñen o seu servicio. José Carlos Valcárcel, alcalde de Barbadas, grazas por compartir este tempo con nos aquí nos estudios de Onda Cero e ata unha nova ocasión. Moitísimas gracias, é un placer estar con vos e por suposto coa audiencia.